Celta B sumou esta tarde a súa segunda derrota consecutiva. Perdeu pola mínima ante os Somozas nun partido onde se pitaron tres penaltis e ningún deles chegou a subir ao marcador. O primeiro, bastante protestado pola grada, foi este. O colexiado entende que David Añón derruba a Diego Rey dentro da área. Tira Edi e Rubén para a súa traxectoria en dúas ocasións. O segundo chegou 10 minutos despois, tras esta caída de Rubén. De novo foi bastante discutido. David Añón, máximo artilleiro dos celestes, tira o esférico fora. 2 minutos despois, e non de penalti, chega o único gol do encontro. Edi bate a Rubén baixo os paus tras un pase de Alexandre. El domingo non merecimos perder, hoy tampouco mereces perder, pero bueno, esto es el fútbol. Otros partidos que no merezcas ganar, vas a ganar. Entonces, bueno, lo que no podemos es bajar los brazos. Sabíamos que esto no iba a ser nada fácil, para ninguno va a ser nada fácil. Y es una pena que, bueno, que demos un paso atrás. O Somozas, que quedou con 10 nada máis comezar a segunda parte, tentou frear as chegadas do Celta B, algunhas delas con moito perigo. Pero a esperanza dos celestes chegou de novo cun penalti a 5 minutos do final por esta suposta man dentro da área. Paco rechaza o tiro de Camocho e salva a victoria do seu equipo nun campo dificilísimo, segundo o seu adestrador. Para nos, 3 puntos moi importantes nun campo, pois bueno, sabíamos que moi difícil, non? Non puntuara ninguén aquí, non recibira ningún gol en contra. E bueno, para nos unha victoria, bueno, de prestixio importante. O Somozas non só recorta distancias cos celestes, senón que ademais rompe o seu maleficio co campo de Barreiro.